ha estreado o espectáculo A Lúa Baía Encuberta os días 10 e 11 de setembro. Abre a programación deste segundo semestre do ano no Teatro Principal, unha programación na que non faltará ningunha das artes escénicas. Por suposto, habrá xente que non lle guste a programación ou distintas actividades e outras que sí. Por eso nos dirigimos tamén a un público o total dos cidadáns e non se fai unha programación exclusiva nin de música, nin de danza, nin de clásico, nin de contemporáneo. Famiteu, a nova montaxe de Chévere, Nevermore, Sarabela, o Centro Dramático Galego, Musgo, Voces Femininas, Blues, Gospel, son moitas as propostas dun espazo que non deixa de reivindicar o importante papel que a cultura ten nas nosas vidas. Levamos moitos meses con unha situación sanitaria complicada que está afectando a toda a sociedade, a todos os sectores económicos, pero a cultura non parou. A cultura sigue estando con nós e é fundamental. Probablemente non con os aforos que a todos nos gustaría, probablemente non da forma que nos gustaría en espazos abertos, pero grazas aos profesionais da cultura e aquí o persoal do Teatro Principal, quero tamén desde aquí encabezado por Olga darlle as grazas polo seu traballo, porque entre eles fan que o máis importante para nós, aparte do trato aos artistas, aos propios traballadores e ao público que asiste aos espectáculos culturais, que se sintan seguros, que iso é importante, porque a cultura é segura. As administracións públicas, eu creo que un dos compromisos fundamentais que deben ter coa cidadanía pois é precisamente a política cultural, e nese sentido o goberno provincial leva moitísimo tempo apostando pois pola política cultural e para eso pois infraestructuras como Teatro Principal e a súa programación anual que permiten pois de algún xeito democratizar o acceso á cidadanía da cultura e facer que a cultura pois sexa un elemento de cohesión social que permita pois de algún xeito a todos os cidadáns da provincia de Ourense e da cidade de Ourense principalmente pois disfrutar dunha programación variada e que permita pois despertar ese espírito crítico que todos sabemos que a cultura desperta.